Bueno, enhoraboa a todos os que hoxe estivestes en riba deste escenario. Encomendaron unha misión un pouco complicada, que é resumirvos un pouquiño o que é a Ponte Vella. A Ponte Vella naceu no ano 1986, alá cando uns directivos tolos xuntaron a uns cuantos mozos e mozas e decidiron facer un grupo de baile e música tradicional, do que hoxe vistes aquí unha pequena representación. Deses mozos e mozas quedamos, creo que 4 ou 5, pero estiveron na nosa gala, na primeira que fixemos, ou en outubro, que foi coincidindo exactamente co mes de que cumpríamos os 25 anos. En primeiro lugar, agradecer a eses componentes que estiveron con nós ese día. Tamén quero agradecer a todos os directivos que pasaron formando parte por a asociación durante 25 anos. Podedes imaginar que foron moitísimos, e todos os componentes que actualmente a forman, entre eles os grupos da escola, que moitos deles están hoxe aquí con nós. Tamén actuaron nesa primeira gala, hoxe non poden estar aquí pola hora que é, domingo, mañán día de escola, e claro, son nenos. Ahora mismo temos cerca de 70 nenos nas nosas escolas que serán o noso futuro, os que dentro duns anos, 25, podamos dicir, estean aquí en riba, facendo o que hoxe fixeron os nosos compañeiros do grupo dos maiores. Como non sabedes que todo isto non é posible se non existen uns directores que hoxe en día son Fernando, Gorre, Belén e Javi. Enhoraboa a eles. Bueno, gracias a eles conseguiuse facer toda esta representación, xa que son moitos meses de traballo, e, bueno, houve uns pequenos falliños que todos podemos recoñecelos, pero a verdade é que o esforzo foi moi grande, tanto por parte dos directores como de todos os componentes que están agora mesmo en riba do escenario. Tamén unha mención moi especial aos nosos xenerais. A verdade é que é parte da tradición da zona do Ulla, quixemos representar un pouquiño tamén que vimos desa zona. Unha parte moi importante son os xenerais no carnaval. Enhoraboa a eles pola actuación que fixeron hoxe con eles. Bueno, por último, agradecer aos patrocinadores que axudaron, colaboraron económicamente, todas as persoas que na parte de atrás estuvieron axudando a que isto fora posible. Entre eles Xeriña, que anda por aí, que non pudo bailar, pero que anda por aí por atrás, que queren que saia. Bueno, agora sabedes o por que non pode bailar. Está esperando un novo membro da Asociación Cultural de Pontevedra. Bueno, por último, só decirvos que se queredes continuar sabendo o que pasa na nosa asociación, todo o noso porvenir, o que vamos facer o próximo ano e todo o que fixemos en anos anteriores, podedes velo na nosa web, apontevella.es. Moitas gracias a todos por estar aquí e felices festas.